recomendacións que lle fai o CIS para cambiar, para mudar a estructura productiva deste país, por exemplo, e incrementar as porcentaxes que adican vostedes as mesmas neste exercicio orzamentario, o 0,86%, ao I máis D máis I. O CES está alertando nun parágrafo, pode leelo, xustamente que para cambiar e mellorar a estructura productiva laboral e social deste país necesitamos investigación. Isto de que sobran investigadores en España, señora Rodríguez, pois fíxese, a ver se vostede é capaz de conseguir que o conselleiro de Facenda ausente modifique esta parte concreta dos orzamentos da Xunta de Galicia. Pero mire, señora Rodríguez, teñen un problema. E o problema é esta gráfica do informe do Ministerio de Sanidade, o que vostedes adican á dependencia e o que adica o Estado. Este é o problema que teñen. Déxese de decirnos aquí mil veces máis que van a incrementar os requisitos ou os recursos económicos da dependencia ou da risga, porque por moito que incrementen, temos datos da abonda. A mí me gustaría que me dixera vostede, ¿está de acordo vostede en adxudicar provisionalmente a risga? Sí ou non, señora Rodríguez. ¿Está de acordo en eliminar as trabas burocráticas na risga? Sí ou non. ¿Qué van a facer cos dependentes que están á espera, señora Rodríguez? ¿Van a deixalos como os teñen? 27.000 persoas. Sí ou non. ¿Desminte vostedes os datos do Ministerio de Sanidade? 46 prazas o ano pasado, señora Rodríguez. Estos son os datos reais. E o día o Ministerio de Sanidade, non o día Alternativa Galega de Esquerda. 46 prazas. 309 en centros de día, señora Rodríguez. Vostedes falan de 2.000 que non aparecen en ninguna parte. E mire, señora Rodríguez, teñen un problema de relato. Eu voulle ler unha parte deste ano dos orzamentos da Xunta de Galicia. Aclárense, ou a recuperación económica, que é mentira, ainda vostede deixou-no sin contestar por que Galicia está crecendo a 1,8 menos, mentres que o Estado español o está facendo o 3,8. Non foi quen de contestarnos. Non é capaz de decirnos por que imos moito peor en situación de desemprego que as medias estatais, señora Rodríguez. Por tanto, pode estar vostede dando voltas mil veces ao que queira, que está, dende logo, desmentindo con datos reais a realidade do noso país. E mire o que di o conselleiro de Facenda na parte que atinxe a materia social. Di, existe unha situación persistente de crise económica que eleva a porcentaxe de poboación galega con carencia de recursos económicos, señora Rodríguez. Aclárense, ou a recuperación está chegando aos fogares do noso país, ou como di esta memoria que non me estou inventando na parte social deste ano, dende logo, a crise persiste, señora Rodríguez. E si persiste, vostede, dende logo, por ética, debería votar o premer o botón de sí a esta iniciativa, dándolle marxe, señora Rodríguez, porque pode vostede coller algunha das partes que recomenda o propio CES. Algunha das partes, quizáis, interlocucionar na parte do crecemento económico complexo, pero na parte da risga e na parte da dependencia estamos seguras de que si é posible facelo se vostedes queren. E como vai votar que non, nos encargaremos de decir a sociedade galega que vostedes están en contra das mesmas. E tamén vamos voltar a presentar esta iniciativa a modo de interpelación para que o actual conselleiro, este da estafa da auga de Ferrol, o conselleiro actual da estafa da auga de Ferrol, volte a contestar a esta iniciativa. Sí, señor Tellado, a estafa da auga de Ferrol. Nada máis e moitas gracias.